Autónomos e empresas afectadas pola COVID xa poden pedir as axudas do Concello de Outes. Estas constan de dúas liñas de apoio, unha para empresas que se viron obrigadas ao peche por causas de forza maior e outra para empresas que tiveron un descenso drástico da súa facturación. O Concello de Outes vén de publicar a apertura do prazo de convocatoria para que as empresas do termo municipal outense afectadas pola crise da COVID-19 podan solicitar unha axuda económica que contribúa a paliar os efectos negativos da pandemia. O prazo da convocatoria ábrese o día 28 de outubro e remata o 17 de novembro. O orzamento aprobado polo Pleno Municipal do Concello de Outes ascende a 90.000 euros. Estas axudas constan de dúas liñas de apoio, unha para empresas que se viron obrigadas ao peche por causas de forza maior, 400 euros de axuda, e unha segunda liña para as empresas que tiveron un descenso drástico da súa facturación, dotada con 300 euros cada axuda. O alcalde Manuel González indicou que a situación vivida e a que están a vivir as empresas é moi complicada e agarda que estas axudas, a pesares de ser modestas, axuden a superar a situación actual. Tamén anunciou que próximamente sairá outra liña de axudas, neste caso cofinanciadas pola Deputación Provincial da Coruña no programa PEL Reactiva, ao que se adheriu o Concello e que están dotadas cun orzamento de 77.000 euros. Estas axudas serán publicadas e xestionadas dende o propio Concello.